foguetes espaciais, presentas extraterrestres, monstruos alienígenas vegetais, parasitismo mental, langostas fascistas invasoras. Drogadura. Que pasa, freaks? Hoxe toca unha boa dose de friquismo en vea. Imos falar dunha das pedras angulares na historia da ciencia ficción británica. Unha saga cunhas premisas moi tolas, moi imaginativas e tamén moi arrepiantes. Hoxe falaremos de... Quatermass é como se coñece a unha saga de terror e ciencia ficción dos anos 50 e 60 que orbita argumentalmente no concepto de invasións alienígenas. O avance da ciencia e a carreira espacial, así como o medo e a tensión provocados pola Guerra Fría, fixeron que este tipo de relatos proliferaran nestas décadas. Quatermass foi creado polo guionista e escritor manés Nigel Knight. O proxecto sería dirixido por Rudolf Cartier, que sería o encargado de convertilo nun serial televisivo para a BBC. O serial tivo tanto éxito que rapidamente foi levado á gran pantalla por unha produtora moi humilde que terminaría converténdose na gran xoia do cinema de terror británico. Estamos a falar de A Hammer. A saga Quatermass foi o primer gran éxito económico desta produtora, o que lle permitiría iniciar o camiño que a convertiría na responsable doutros grandes éxitos de serie B como The Hound of Baskervilles ou Drácula, Prince of Darkness. A verdade é que encantaríanos facer un especial sobre a Hammer, así que dádenos moito amor porque vai a dar moito chollo. A saga Quatermass toma o seu nome do seu protagonista, Bernard Quatermass, un científico moi teimudo cunha fixación insá polos foguetes e as apocalipses alienígenas. Este personaxe supón un novo paradigma cinematográfico do home de ciencia, abandonando o rol de xenio excéntrico ao estilo de Victor Frankenstein e dando paso a un tipejo máis seguro e elegante. Agora unha carallada ben interesante. Aínda que Bernard Quatermass é máis británico que a raíña Isabel II, nos dous primeiros filmes que foron dirixidos por Val Gates, o papel recaeu no actor norteamericano Brian Donlevy. A exigencia de contar con actores norteamericanos foi unha das condicións para a distribución do filme nos Estados Unidos. America first. Esta selección de casting nunca foi do gusto do seu creador, Nigel Kneale, que consideraba que Brian Donlevy convertía o seu personaxe nun ser arrogante e falto de tacto. There's no room for personal feelings in science, Judith. Moi diferente do Quatermass dos seriais da BBC. A verdade é que o tipo é un pouco insoportable e custa bastante empatizar con el porque ladra máis que un caniche patada destos. If the whole world waited for official sanction, it'd be standing still. You took too long. I made my own decision. Pero as cousas como son. O tío é un actorazo. Posteriormente, na terceira entrega da Hammer, o papel principal recaeu en Andrew Kerr, quen tamén aparecería noutros filmes da produtora e quen fixo unha interpretación de Quatermass moito máis fiel á idea original. My name is Bernard Quatermass. Se algo nos gusta de Quatermass é a súa facilidade para fiar o imposible. They form identical. A capacidade deste home para atar cabos supera os límites da decencia cinematográfica. O tipo é quen de descubrir os intricados complots alienígenas no tempo en que tarda en botarlle azúcar ao té. Complots tan tolos como está a terceira entrega. Ollo que ven spoiler, pero bueno, o filme é tan retorcido que nin o ides a lembrar. Resulta que un grupo de langostas alienígenas fascistas queren colonizar a Terra. Langostas fascistas que xa practicaban o xenocidio langostil no seu planeta. O tema é que a Terra non ten unha atmosfera favorable para elas, así que mandan a unha subraza humanoide así de xeito vicario para conquistala. E resulta que esa subraza somos nós. Somos un produto de langostas fascistas invasoras. You realize what you're implying? That we owe our human condition here to the intervention of insects. Aínda así, segue sendo máis creíble que a teoría creacionista. Por non falar de outras tolemias presentes nestes filmes como poden ser o parasitismo, o control mental, as choivas random de pedras tóxicas ou a xente con botanofobia. Serie B da boa. O terror de Quatermass é un claro devedor da saga dos monstros clásicos da Universal. Boa proba disto é a maridaxe deste xénero coa ciencia ficción, así como a importancia do científico ou os aspectos presuntamente científicos de moitas das súas premisas. Algunhas escenas son incluso claros homenaxes ao cinema de terror da Universal,
como ese momento de Víctor Carrún que nos traslada a unha das esteas máis míticas do Frankenstein de James Whale. Sen embargo, nestes filmes da Hammer podemos apreciar unha serie de elementos clave para alimentar ese aspecto terrorífico. Elementos como poden ser a histeria social, o medo a unha invasión alienígena ou a desconfianza do cidadán polas institucións gubernamentais. Algo que sería toda unha novidade no cinema da época. O éxito da saga Quatermass viuse reflectido pola enorme influencia posterior que tivo. Mesmamente o creador da saga sorprendeuse un día encendendo a televisión e vendo parte do argumento de Quatermass 2 copiado nun episodio de Doctor Who. Como tivo que quedarse o pobre de Nigel Neal. Outra das series que beberon moito das tramas presentes en Quatermass foi X-Files. Esta serie, a maiores de tratar o tema alienígena, coincide con Quatermass en presentar teorías moi tolas que ninguén as cree, pero que resultan ser certas. Tamén podemos ver a gran influencia de Quatermass noutros filmes como 2001 Odisea no espazo de Stanley Kubrick ou xa, de forma moi evidente, en Alien de Ridley Scott, no que se repite a premisa do parasitismo alienígena. Bueno, freaks, esperamos que gozase desta viaxe tola a unha das xoias do cinema de invasión alienígena. Se coñecedes outros filmes tan delirantes, non dubidedes en deixar as vosas recomendacións nos comentarios. Lembrade que se vos gustan os nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Ministerio a un licor coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, se vos gusta, darlle a me gusta, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks!